A Biblioteca Nós volve a reivindicar o seu lugar como espazo expositivo, desta volta cunha mostra na que se pode ver o resultado dos traballos das alumnas do Obradoiro de Teares do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo. A Biblioteca está moi orgullosa de acoller esta exposición do Obradoiro de Teares do Centro da Cultura Popular Xaquín Lorenzo da Diputación, porque pensamos que, como centro cultural que somos, unha das nosas funcións tamén é visibilizar, apoiar as institucións que na cidade están conservando as formas tradicionais, a cultura, e non só conservando, sino tamén difundindo, facendo escolas, tendo alumnos para formalos, intentar que non se perda todo ese patrimonio inmaterial que temos en Galicia, en concreto aquí en Ourense. Entón, nos queremos colaborar en que os nosos socios e a cidadanía de Ourense coñezan un pouco máis o que se fai neste centro da cultura popular. Temos xa de tempo unha relación moi frutífera entre a Deputación e a Biblioteca, porque é un dos espazos culturais tamén de referencia da cidade e, polo tanto, todo o que sexa colaboración entre as administracións para poñer a cultura ao servizo do cidadán, pois a verdade é que sempre é unha decisión acertada. Así que nós aquí na Biblioteca estamos comodísimos, sempre nos acollen moi ben en todas as iniciativas que hai de colaboración entre Deputación e Biblioteca e, bueno, esta é unha mostra máis que estou seguro que ademais vai a ser do agrado de todas as persoas que se achegan por aquí pola biblioteca, pois que van a poder disfrutar dese traballo pois tan polo miúdo que se fai no Obradoiro de Teares e que ten este resultado que é espectacular, como podedes ver. Este obradoiro ten como obxectivo a formación do alumnado no uso de teares artesanais e permite a elaboración de tecidos que a Escola Provincial de Danza Castro Floxo emprega para a reproducción de vestiario tradicional galego, utilizado en exposicións e actuacións dos diferentes grupos da escola, o tempo que reserva un espazo para a innovación, creando pezas de uso moderno, seguindo modelos e técnicas tradicionais. Son pezas feitas por as alumnas da escola do Obradoiro Xaquín Lorenzo e son pezas, a maioría, recuperación, hai moitas pezas que son recuperación de pezas antiguas e nós o que facemos é as alumnas en principio montan un tear, fan unhas pezas para elas, pero tamén intentamos recuperar o traxe tradicional que necesitamos nos na escola, para os nenos, para a xente maior. Son pezas tradicionais, o que intentamos é sacar eses puntos que son tradicionais para que as alumnas o fan. Pois imagínate, de un picote, pois igual podemos sacar un chal, de unha saia destas tradicionais con un zócalo tradicional, pois podemos sacar igual unha mantelería. É un pouco recuperar esas pezas antiguas dándolle un toque máis moderno. A exposición estará aberta ao público ata o 22 de novembro.